Ola, bo día. Hoxe imos rematar os contidos que nos faltan de lingua galega da unidade 3, que son palabras antónimas, signos que pechan oración e a diferencia entre prosa e verso. Como son contidos que prácticamente xa estivemos dando en lingua castelán, imos a traballalos e máis, aparte, avanzar un pouco no tema 4 e 5 para recordar o que eran palabras polisémicas xa dadas e centrarnos un pouquiño no que explicamos na unidade 3 de lingua galega, de lingua castelán, perdón, que eran palabras homónimas. Iniciamos entón recordando o que son as palabras antónimas, que, como todos sabedes, son aquelas que expresan significados opostos. Tal é o caso, como vos ven aí, da palabra abruto, que é contraria á palabra chairo. Ben, iríamos despois ao que sería na páxina 44, aqueles signos, a recordar un pouco os que son os signos que pechan as oracións, signos que estamos utilizando continuamente cando nos escribimos nas nosas libretas ou facemos algunha composición escrita. Pensemos no primeiro, o punto, que é aquel signo que pecha unha oración, pero que pode ser de varias clases. Así temos un punto e seguido, que é cando rematamos unha oración, e iniciamos outra que ten que ver con isto que estábamos a falar. Pero cando nos rematamos unha oración, rematamos con esta oración unha idea e queremos falar sobre outra idea, entonces temos que cambiar de renglón. O que facemos é utilizar un punto e aparte e expresar a seguinte oración no que sería un novo parágrafo. E por último, o punto final, que é cando rematamos xa o texto no que estábamos a escribir. O signo de interrogación, sabedes todos moi ben, que é o que poñemos ao final cando facemos unha pregunta. E o signo de admiración, o que poñemos cando tratamos de expresar admiración, sorpresa, medo, dúbida a veces. Entón, aí escribiríamos ese signo de admiración. Tanto cando poñemos un punto, cando rematamos con unha interrogación ou con un signo de admiración, a palabra que ven a continuación escribirase, recordádelo sempre, con letra inicial mayúscula. Vámonos a parar un pouquiño máis agora en recordar algo estudiado en lingua castelán e que tamén estudiamos en lingua galega. Recordemos que falamos do que era a literatura, que era a arte que se baseaba na palabra, que aqueles textos que utilizaban unha linguaxe especial, é dicir, unha linguaxe literaria, chamábanse textos literarios, e que estes textos literarios poderíanse escribir en prosa, cando ocupábamos toda a línea ao escribir, ou en verso, cando utilizábamos líneas máis curtas, e que tiñan un ritmo e unha sonoridade especial. Isto ímolo ver moi ben se lemos aquí hai dous textos que xa a simple vista se ve que o primeiro é verso e o segundo é prosa, e vamos a comparar un pouquiño o que di o texto O Capital Bala Perdida, que é un texto literario, escrito en linguaxe literaria. Se nos fixamos na primeira oración, a contraluz da lúa definiuse a silueta dun xigantón barbudo, aí está utilizando unha linguaxe diferente a que diría aquí, por exemplo, pola noite o capitán pirata apareceu diante da tripulación. Vemos que está falando do mismo personaxe, e, sen embargo, está expresando de forma diferente. Pensemos nun capitán pirata que infunde medo e terror, e así el expresa con esta linguaxe diferente a coloquial cando di os piratas mirárono con respeto
os piratas mirárono co respeto co que se mira un fantasma rexio que tose como unha balea. Aí estades vendo que incluso cando fala del utiliza a palabra fantasma, algo que dá medo. Utiliza para falar del tamén que son reproduce, dice que tose como unha balea, está utilizando precisamente un animal marino enorme, para indicar precisamente infundir ese terror que quere dar a este personaxe que é o Capitán Pirata. Fixadevos que simplemente noutro texto, que non sería el literario, nos dice a súa presenza causaba moita impresión. É dicir, para decir que causaba impresión en canto o medo que podía infundir, está en esta anterior utilizando a palabra fantasma, a comparación de que tose como unha balea, o máis abaixo cando dice que cando bate ca súa pata de pau nun bocoi é como se escoitase a campá dunha catedral. Pensade que utiliza o son dunha campá, pero non dunha campá calquera, senón dunha inmensa campá que pendura na torre dunha catedral. Con isto podemos recordar un pouquiño o que estudiamos sobre o que era unha linguaxe literaria que se diferencia de, por exemplo, en este outro texto que acabamos de ver aquí, que sería unha linguaxe non literaria. E, por último, recordar un pouquiño o que eran as palabras polisémicas que virían no tema 4, na páxina 57, que recordemos que decíamos que unha palabra polisémica sempre era aquela palabra que, como indica o seu prefixo poli, perdón que non o dou pasado a páxina 57, aquí está, como o indica o prefixo poli de polisémicas, que significa varios, pois son aquelas palabras, aquí está, por fin, son aquelas palabras que teñen máis dun significado, o mesmo que nos está indicando o seu prefixo poli. E, por último, xa centrarnos nas palabras homónimas, que son aquelas que, espera, eso sería no tema 5, perdón, que son aquelas palabras que, como xa explicamos en lingua castelán, indican teñen o mesmo son. O prefixo precisamente homo, de homónimas, nos está indicando homo igual. Entón, que sería unha palabra homónima? Pois moi ben, aquelas palabras homónimas son aquelas que se pronuncian, que sonan exactamente igual que a outras. Escríbanse ou non da mesma forma. Recordemos sempre, como pistas, para non equivocarnos, a importancia que teñen os prefixos, para axudarnos a definilas. E, por último, simplemente, pois realizar aquí os exercicios que nos poñen sobre o V, palabras homónimas. Iríamos despois a caixa azul no tema 4, e no tema 4 o que nos tocaría era ver o que son as palabras polisémicas que aparecen aí simplemente a pinchar na caixa azul. E, por último, se voltamos ao tema 3, aí teríamos unhos exercicios, tamén se voltamos a que non quere volver a páxina, a línea, teríamos aquí na caixa azul, pois primeiro na V, pinchando na V, palabras antónimas e despois tamén signos que pechan oracións. Aqueles nenos, como a sempre, que non poden acceder ao libro digital, que vayan á aula Edutere e no tema 3 que vayan facendo estos exercicios de antónimos. Con isto queda todo rematado. Esperemos que non teñades dúbidas e se tedes, recurride a nós a través dos nosos correos para comunicarnos. Que teñades un bo día.